Moi boas, pois se veía que últimamente estamos en racha con paquetiños mecenazgos preventas que van chegando e desta vez tocalle a Curse Inc. Con dous suplementos para dúas das súas publicacións anteriores, Monster of the Week e Never Going Home. No caso de Never Going Home trátase de huesos en el polvo, é un suplemento en formato A5, tapa blanda, con solapas, iso sí, unhas 80 páxinas máis ou menos, coa maquetación que caracteriza o manual, bastante austera, con un fondo así como de papel gastado, ¿no? Letra que tampouco é máis rechamante, non é nada ostentoso, pero que se lee ben, e consiste en un dossier con varias axudas a maiores respecto ao manual, unhas 20, casi 30 páxinas, ¿no? de axudas, e despois o dossier de campaña, Huesos en el polvo, que se trata de 6 misións dun batallón que desenvolve unha pequena campaña. É unha aplicación modesta, austera, como é característico na maior parte das líneas de Cosin, a un precio axeitado, uns 22 euros. Depois, como sempre, pois deixo o enlace. De momento non están na web de Cosin, pois deixaré o enlace da web de Cosin, porque van actualizando pouco as súas novidades. Podedes xa mercar algunhas das súas publicacións anteriores, aquelas que non estén fora de stock. En este caso non. Sí que podes adquirir o material que se desbloqueara en mecenazgo, que este mecenazgo foi brutal o que saiu, porque aparte do manual tiñamos unha vez máis en la brecha e además o todo en susurros. Temos aquí unha cantidad de material de Never Going Home tremenda. Isto é xa o percorrido que pode ter esta línea. Un xogo de rol con un planteamento que está moi ben, de un terror na Primeira Guerra Mundial, coa estética, no, do ilustrador que deu pé ao xogo, cun terror que non cae no terror cósmico, sino que, bueno, é outra, quer dizer, non é unha línea máis basada en Lovecraft, pero que ten ese terror escuro e sinistro, aparte vencellado coa guerra, que tantas partidas interesantes nos pode dar, non? E ademais de Never Going Home, continuando coa liña de terror que tamén mantén Cursindo, mención especial a que sufrieron un pequeno retraso e nos enviaron un quietus de agasallo a cada un dos que entramos nesa planta, e me parece buena, ainda que xa a tiña, pero bueno, seguramente o agasalle en algunha xornada ou algo. E aparte tamén ten outra publicación de terror que me gustaría destacar, que é The Happy Apocalypse of Earth, que é un PBTA sobre parques de atraccións sinistros, que está moi ben. A partidas que xoguei están moi interesantes e creo que se visualiza pouco esa proposta tan interesante e con unha estética tamén moi particular. E falando de estéticas particulares, pois tenemos que falar de Monster of the Week, un PBTA dos primeiros, que tardou moito en ser publicado en castelán. Curiosamente estaba en catalán xa hai varios anos, e agora ven a temporada 1. Son 6 misterios publicados por Cursiv, pero redactados ou creados por 6 actores hispanos, entre eles, David Rivas, Alfredo Matraín, Jennifer Fuentes Vivancos, Sandra Donaire Lorca, María Rico e Black Temper. Monster of the Week, que é un
unha proposta de terror ao estilo das series, por iso do tema de Monster of the Week, ¿no? Como o capítulo semanal daquela serie, daquelas series tipo Buffy ou, bueno, tantas que dos anos 80, 90, e que se propón un misterio, pero bueno, pues a través das accións do grupo de investigadores, pues se va desentrañando a historia, ¿no? Ten un arte polémico, amorao, pues ten os seus defensores e os seus detractores. Eu creo que aquí non lle senta mal a proposta. Tamén é verdade que inicialmente, teño por aquí o manual, a única imaxe potable que tiña o Monster o de Wii original e o de portada, e creo que era máis que nada pola cor que outra cosa, porque se nos vamos a ver o detalle, igual tampouco era moi alá. E aquí tamén, pues, Amorao tamén fixo o seu arte, e entón, pues continúa con el. Creo que é un debuxante que va mellorando co tempo, e, bueno, pues ten os seus detractores, os seus defensores. Fixo aquí un traballo interesante e o continúa coa temporada 1. Ao fin e ao cabo, bueno, a arte é un medio de apoio, e o que nos importa é o contido. Vedes que tamén que a maquetación é moi austera, non ni siquiera ten un fondo, letra típica de boa lectura, con unha tipografía característica de, non recordo como é o nome, a teño por aí instalada, e non moito máis. A verdade que sinxelo de todo, como digo sempre, o botando e o pé o toque para servirnos para pasar boas horas de diversión. Os libretos os podes ver ou descargar na web de Cursint. E nada, temos aquí, pois, 6 e 6, pois, lembrade sempre o que vos digo, no, de a miña teoría económica con respecto aos custes do rol. Si aplicas 5 euros por sesión ao que estás invertindo, ben está. Pois aquí si tes por 20 euros, pouco máis de 20 euros, está falando de mínimo 6 escenarios por cada un, pois está un prezo moito máis que asustado. Se tedes os PDFs, non os compartades, porque ao final, se non apoiamos con estes prezos, se non apoiamos as editoriais para que nos saquen este material, que vai a pasar? Que ao final non o van a sacar. Despois desta lección moralista como epílogo, nada máis que decirvos que nos vemos nas mesas e se non nas pantallas. Ata o próximo, paquetiños, hasta logo.